Colar da paz e a non violencia. Premios Nobel da Paz. Teresa de Calcuta. Ás veces sentimos que o que facemos é tan só unha gota no mar, pero o mar sería menos se lle faltase unha gota. Martín Luther King. Teño un só soño, seguir soñando. Soñar coa liberdade, soñar coa xustiza, soñar coa igualdade e oxalá non tuvera necesidade de soñalas. Martín Luther King, en 1964. Yasser Arafat. Rechazamos total e categóricamente todas as formas de terrorismo, incluindo o terrorismo de grupos, de individuos e de Estado. Yasser Arafat, en 1994. Desmond Tutu. Se eres neutral en situación de injusticias, estarás ao lado do opresor. Desmond Tutu, en 1974. Dalai Lama. A través da paz interior pódese acadar a paz mundial. Aquí a responsabilidade individual é bastante clara, xa que a atmosfera de paz debe ser creada dentro dun mesmo. Dalai Lama en 1989. Les Walesa. É moi afán que a paz non poida separarse da liberdade, que é o dereito de cada nación. Les Walesa, en 1983. Nelson Mandela. A educación é a arma máis poderosa que podes usar para cambiar o mundo. Nelson Mandela, en 1996. Shirin Ebadi. Eu sosteño que nada útil e duradeiro pode xurdar da violencia. Shirin Ebadi, 2003. Wangari Muta. A xestión sostible dos recursos naturais promoverá a paz. Wangari Muta, en 2004. Malala Yousafzai. Un neno, un profesor, un libro, un lápiz poden cambiar o mundo. Malala Yousafzai, en 2014.